Trata de Iria Veiga Ramos, que é médica psiquiatra interesada en problemas relacionados co xénero e feminismos, colaboradora do xornal Sermos Galiza, de Praza Pública, Escépticos no PAF e outras iniciativas de divulgación do pensamento crítico e científico. Con isto, pois, daríamos, con esta última ponencia, daríamos clausura ás xornadas. E moitísimas grazas a todos e todas por asistir e sobre todo pola participación. Sí, como queiras. Hola, buenas tardes. Bueno, moitas gracias por estar aquí. Eu estamos ás 6:30 da tarde do sábado, así que vou intentar facelo breve, sobre todo participativo e interesante para todos, vale? Estou aquí conexéndome con internet porque quería poneros unha canción para empezar. No? O que pasa é que non vai internet. Espera, porque traía eu tiña plan B. Plan B. Vale. Bueno, esta última charla vai sobre o amor romántico concebido como idea irracional. É dicir, como unha idea que todos compartimos en mayor ou menor medida, pero que non é unha idea que teña que ver con lógica, ten que ver con outro tipo de mecanismos. Para empezar, quería poñervos unha canción que, bueno, como vedes, é a banda sonora de Crepúsculo, da saga Crepúsculo, que creo que en 3 minutos sintetiza perfectamente todas as ideas irracionais en torno ao amor. Right from the start.
Como vos quedades? Por que credes que tenemos xa nesta canción? Que quixen iniciar con esta canción? A ver, porque eu creo que parte do problema que temos coas ideas sobre o amor parten deste tipo de produtos, non? É dicir, o amor romántico, como idea irracional, que é o título da miña charla, presentámonos de paquete. É dicir, presentámonos como algo fermoso, emocionante, a canción é un baladón, son guapísimos. Entón, estamos levando non contra ideas, sino contra sentimentos, contra cousas que non teñen que ver co racional e que se nos amosa, ademais, con esta forma, con a forma que todos compramos isto. É dicir, ti ves isto e dis compro, non teño ninguna dúbida. Desta canción, da letra desta canción, que ademais me molestei en buscar con subtítulos para que non volera con inglés ni nada, que credes que podemos sacar en canto a ideas que se repiten sobre como son as relacións románticas? Ten isto. Eterno. A ver, eterno. Vale, que máis? Sempre protege unha muller. As mulleres temos... Necesita un homem. Vale, as mulleres temos a necesidade de ser protegidas. E ao mesmo tempo a relación romántica é aquela na que un home protexe a unha muller. Vale. Que hai unha predestinación, sabe? Que hai unha predestinación. Moi ben. O sea, o amor é algo que... Exacto. É predestinado, o sea, é algo que ten que ver co destino, bueno, non sei como decirlo, coa... que é casi máximo, ¿no? Que non é unha cousa do día a día, do que e perdón, que dixes? Que é único. É dicir, hai unha persona que está grabando para ti. Vale. A mí chama a atención a frase como abrín cada día que non estaba sin ti ou algo así, como a vida non merece a pena se non estou... Exacto. Non, a miña vida non merece a pena. Vale. Necesitamos que a persona nos complete, é dicir, a vida non vale a pena de por sí, ¿no? Ou eu non sou a persona completa se non está outra persona, por unha banda, e por outra banda, eso de morir cada día a sentir, como que dá unha idea de que o amor, para ser verdade, para ser auténtico amor, ten que ser algo doloroso, ¿no? Ten que ser algo que nos cose algo, vamos. Mais? Bueno, son vampiros. Non pode que é eterno, pois podemos ver por aí, pero sí que o amor de verdad é eterno, ¿no? Trascende máis a da muerte. A mí, concretamente, a saga do Crepúsculo parece terrible, pero sí que é verdade que é algo que me ve moi ben, porque dá conta de absolutamente todos os ítems do que consideramos un romántico, ¿no? O que eu vos explicar como idea racional. Que é unha idea racional? Bueno, unha idea racional é algo que todos pensamos, ou que todos creemos, ou que unha grande parte da población cree ou pensa, pero sobre que non razona. Que cree de forma, bueno, pues, simplemente pensa que é así. Non porque despois un razonamento, despois un análise, chegue a esa idea. E as ideas racionais, en xeral, con unha forma de debería. É dicir, é algo que necesariamente debe ser así. Debe haber unha persona para mí, debo ter parella para ser feliz, un home debe proteger a unha muller, non? As ideas que son racionais cobran actualmente a forma psíquica de preferencias. É dicir, unha idea racional é gustaríame ter parella. Ou gustaríame ter unha parella que se portara de tal e tal maneira. Iso é unha idea racional. Unha idea racional é imprescindible, é necesario e imprescindible para mí o feito de ter
por definición, son imposibles de cumplirse na vida real. E ademais consumen tempo de enerxía e intentar acabalas. É dicir, eu podo consumir moito tempo ou moita enerxía psíquica ou moitas outras actividades na busca desta parella ideal, perfecta, en detrimento de outras actividades e de outras relacións que probablemente sean máis gratificantes. O amor romántico é unha idea racional, pero non é unha idea racional que os seres humanos debemos codificar na nosa ADN. É unha idea que aparece nun momento determinado da historia, por unha serie de desencadenantes, e que, por lo tanto, non é unha idea innata, nin unha idea que fose sempre así. Ainda que se nos presente como algo desexable en calquera momento, en calquera cultura e en calquera período histórico, a xente na Idade Media ou na Antigüedade Clásica non imaginaba o amor ou non pensaba o amor como nos pensamos agora. O amor romántico, tal como falamos dele, tal como o coñecemos, aparece no século XVIII. Aparece no século XVIII porque se pode considerar que é desexable que cada individuo escolle a súa parella en lugar de que os padres escollan a parella para os seus fillos. Entón, non me parece realmente unha idea a certo punto revolucionaria. Porque, bueno, digamos que pon por diante a liberdade individual antes que os intereses socioeconómicos do grupo no que nos inserimos. Entón, nese sentido, sí que podemos considerar que nese momento era unha idea con todas as posibilidades de poñer progresista. Pasa outra cousa, que tamén é unha idea que aparece no século XVIII un pouco como reacción cara a ilustración. É dicir, no século XVIII empeza a haber un ideal ilustrado que pon como cualidade suprema a razón e os románticos o que din é non. Nos o que defendemos é o irracional, as paixóns, os sentimentos. Eso que realmente é valorable, é válido no ser humano. Entón, nese sentido, ainda que pola banda da individualidade, que tamén é unha idea moi romántica, sí que podería ser considerada progresista, pola outra banda, tamén pode ser unha idea reaccionaria. Unha idea que, ante o progreso, ante a época das luces, ante a ciencia, ante a ilustración, contrapón o irracional. Outra cousa que antes non saiu no vídeo, pero que tamén podemos considerar que forma parte da idea do amor romántico, é que é algo involuntario. É dicir, non é algo que eu sou, sino que é algo que me pasa. Non podemos escoller de que nos namoramos. Isto, moitas veces, no noso entorno, incluso, igual non o verbaliza así exactamente, pero sí que che din cousas do tipo de bueno, ti non sabes que se vai tocar, ou non sabes con que vas a acabar. Bueno, a ver, non sei, pero algo ten que decir. Quero dicir, non é algo que simplemente che toque ou apareza. Pero, en cambio, sí que se nos presenta como algo ao teu propio raciocinio, ¿no? Algo que simplemente aparece e que che é dado. E, por suposto, o que decíamos antes, eterno, predestinado, e tamén omnipotente. No vídeo que vimos antes, utilizase moito a metáfora da morte, de morrer, tamén porque é unha historia de vampiros, pero tamén porque implica que o amor é tan poderoso que incluso pode vencer a morte. Un amor que vai máis aló da morte. E nese sentido, o amor pode o todo, non? Dentro do amor romántico aparecen a súa vez máis ideas racionais. É dicir, o amor romántico é un construto que a súa vez contén outras ideas racionais das que todos participamos. Isto é grave de por sí, porque estamos todos participando dunha especie como de delirio conxunto sobre que algo é unha maneira na que despois na realidade non é así, pero aparte é especialmente grave porque isto utilízase unha e outra vez en produtos dirixidos para o público infantil e juvenil. A saga Crepúsculo se cabe máis cara un produto máis dirixido para adolescentes, pero en películas, en produtos dirixidos para o público claramente infantil, utilizan este tipo de argumentos e de temas, ¿no? Un deles é, por exemplo, do Príncipe Azul.
que creo que en todas las películas dirigidas ao público infantil aparece este tópico. Que características diríades que ten o Príncipe Azul? Guapo. Azul. Valiente. Sacar a raza de una situación complicada. Protege a la mujer, ¿no? Esto lo podemos usar. É o que te completa. Para ser un príncipe azul, para ser un príncipe azul, hai que ser perfecto. O príncipe azul é perfecto. Se non é perfecto, non é azul. Puxen esta foto porque eu creo que hai outra característica do príncipe azul que é que o príncipe azul espérase. É dicir, ti esperas que apareza o príncipe azul. Non puxo un anuncio nin abres unha conta en Tinder para buscar o príncipe azul, senón que esperas que o príncipe azul apareza. A media naranja. Que implica a media naranja? Que te completas, ¿no? Non somos personas enteras, somos vitales. Só nos completamos en tanto haxa outra persoa que venha a darnos aquilo que nos falta, ¿no? E tamén o que dicías antes, que solo que vai ser unha relación única, unha persona única, só vai haber outra metade de... Exactamente, só vai haber outra metade para outra metade. Dependencia. Porque se eu non son unha persona completa, necesito alguén que me complete. A mí ocurre-seme que na idea irracional da media naranja tamén entra que, de alguma maneira, eu só son unha persona válida se teño esa outra metade. É dicir, unha persona que estea con miña parella pode ter múltiples relacións de outro tipo, familiares, de amizade e tal, pero sempre será media, ¿no? Nunca será unha persona completa. Ten algo tamén de predestinación, o da media naranja, ¿no? É dicir, eu teño que buscar a minha outra media naranja entre todas as metades de naranja e aparcar a miña, pero esa outra media naranja non vale calquera, hai unha que é para mí. Traio el rec, porque a mí el rec, así como que os espántame, el rec sí que me gusta. Porque creo que, con boa intención, trata de romper algúns tópicos, ¿no? Pois o príncipe é azul e verde, non é azul, a princesa non é unha princesa de verde maravillosa, unha obra, ¿no? Pero volve caer no tópico da media naranja. É dicir, hai unha obra para el rec. El rec non pode estar con princesa guapísima porque a súa media naranja non é esa. E está predestinada, además. Ás veces pasa isto. É dicir, ás veces eu creo que con boa intención, con unha certa intención de subvertir, sí que hai unhas cousas para que algúns produtos poden ser un bo exemplo, ¿no? E no caso do REC, eu creo que un bo exemplo no sentido de non poñer problema de calquera outra cualidade da vida física, tamén porque, bueno, o personaxe de Fiona en REC é un personaxe máis proactivo do que estamos habituados, non é a típica princesa que necesita ser rescatada, pero en cambio sí que volve a reforzar determinadas ideas racionais, como por exemplo o tema da predestinación, do amor non predestinado. Outra, o amor pode con todo. Que os parece que implica isto de que poda con todo? Bueno, pode con todo porque pode incluso resucitar a Branca de Neve, desencantada, non? Tamén Crepúsculo pode coa morte, pero eu creo que implica máis cousas. Perdón, non estás... Idealiza del amor. Sí. Piensan que puede con todo. Que vence todas as circunstancias, ¿no? Si estás enamorado, tienes que aparcar todo el resto de tu vida. Exactamente. Tienes que aparcar todo o resto da tua vida. Porque
bueno, Branca de Neve tiña unha vida, non sabemos satisfactoria, pero en calquera caso, bueno, tiña un emprego, digamos, ¿no? Cos 7 niños, do que rescataba para casa ajustada para, non sei, por o Príncipe Azul. É dicir, ela deixa atrás toda a súa vida anterior por esa relación. E además, deixa o segundo tipo de do, ¿no? O sea, os nanitos, ya... máis cousas. Tamén unha imaxe de que a muller por si sola non pode facer aquilo que pretenda e o amor, realmente, que ten esa altura. Non era moi pasiva, unha imaxe pasiva. Sí, a ver, eu creo que o amor romántico sí que nos transmite en xeral unha imaxe pasiva das mulleres. Pero non sei se iso encaixa moito co tópico este de que o amor pode con todo. Entrega incondicional, mellor. Eu creo que máis o tema de entrega incondicional creo que tamén é unha idea de que as circunstancias da nosa vida non van modificar o que eu sinto para esa persoa. E iso, a experiencia que temos que tampouco é certa. As circunstancias da vida modifican e moito os nosos afectos e as nosas circunstancias. Para ben e para mal. É dicir, Digo que yo non recordo moi ben o conto, pero que era que o príncipe pasaba por ali e a veía retirada. Entón, nese caso, tamén como se atreve a buscala se está dormida ou non. hai un meme por aí en internet ahora que non sei se dices que hubo unha polémica detrás o tema de un tuit moi desafortunado da policía que era algo así como si te robo un beso no es delito o algo así, ¿no? Y alguien decía, no, mira, si te robo un beso por una denuncia. No, y era un pouco a conta de esto, ¿no? O sea, un beso robado, pues, é un incidente a tu intimidade, ¿no? Como se atreve o príncipe a pasar por aí e ficar unha tía que era inconsciente. Non me entro máis aí que está. Se me quede, perdón, ya. También es como que el amor aguanta todas las situaciones de violencia. Efectivamente. Entonces, yo puedo aguantar todo lo que me ama, lo que me deja de hacer, porque me ama, porque me quiere. Entonces, ese mito donde no voy a cambiar porque el amor todo lo puede. Y mi amor va a poder cambiar. Entonces, es caldo de cultivo para muchas situaciones. Sí, de feito, eu puse as ideas por eso, porque me parece que están relacionadas. O amor que con todo, é dicir, eu podo justificar e podo aguantar calquera cousa por amor, por unha banda, e despois por outra banda. Se realmente me queren, o meu amor é tan poderoso que vai facer cambiar. Para mí, o exemplo como máximo disto é a Bela e a Besta, que tamén é unha historia dunha rapaza que é secuestrada por unha especie de monstro que a ten pechada nunha casa e que se enamora dele. O sea, isto é a historia do síndrome de Estocolmo, non unha historia de amor. É bastante arrepiante, de feito. De feito, a historia de Síndrome é bastante arrepiante. Despois Disney, claro, por non tan chulo que... Pero é un pouco esta historia de, a pesar de ser violento, a pesar de tratarme mal, a pesar de ser unha persona horrible, se eu quero o suficiente, vou conseguir que cambie. E relacionado con o anterior, faise calquera cosa por amor. Aguantase calquera cousa, tolerase calquera versión por amor, renunciase aos propios intereses e ás propias individualidades. No caso da sereiña, renunciase incluso ao seu propio corpo e a súa propia orixe. É dicir, son capaz non só de estar na miña familia, sino de convertirme en algo que non son por amor. E iso ademais é algo positivo, porque demostro que realmente canto quero a outra persoa. Que tamén cabería preguntarse até que punto ten valor que a outra persoa me quera se eu teño que cambiar tanto como para ser outra persoa diferente. Outro día, preparando esta ponencia, cheguei a unha conferencia que despois se quedou despois a ler, que era tamén sobre este tema, sobre o amor romántico, que sobre este tópico de faise calquera cousa por amor, dicía unha cousa que me pareceu moi interesante, que era o amor romántico
non ten ética. É un sentimento falto de ética. E eu, a verdade, non confía así, pero é certo. É dicir, cabe mentir, cabe ganar, cabe acusar falsamente por amor. É dicir, o amor romántico incluso nos pide que renunciemos a nosa ética personal e aos nosos principios pola persoa que amamos. E iso eu creo que é como o grado máximo de alienación persoal, non? Despois pasa outra cousa, que o amor romántico non pide o mesmo ou non supón as mesmas características para os homens que para as mulleres. E esta é outra forma. Para as mulleres, para as nenas, vou falar de nenas e nenos, porque como os exemplos que traio son un pouco pensados así para nenos e adolescentes, para as nenas, todos os produtos audiovisuais que falan da idea do amor confiren unha centralidade do sentimento amoroso na vida das mulleres. Que quero dicir con isto? O amor vai ser o máis importante da vida dunha muller. Aquelo que temos que aspirar, aquelo que temos que buscar, e todo o demais vai ser secundario. O que son exemplos de produtos culturais que podan apoiar esta idea? Todos. O príncipe para a colina. Hombres y mujeres viceversa. A mí parece que, por exemplo, incluso en películas e en cancións que son bastante actuales, non fai falta irse a Gran Cadena dos anos 50, non? Sí que se reproduce ese esquema, non? Que para unha muller o máis importante é o amor, como cousa central na súa vida. Amaral, sentirse nada. Shakira, unha cousa que ama e outra cousa máis que ama, non? E estamos falando da década dos 2000, non estamos falando dos anos 50. Por outra banda, o amor romántico se para as mulleres unha actitude pasiva. É dicir, ti, para que aparece o amor da tua vida, supónse que tes que, basicamente, sentarte e esperar. Non parece que teñas que facer nada en especial, ni ser de ninguna maneira especial. Simplemente tes que estar e a poder ser estar mona, pero nada máis. O sea, non vai ser algo que veña como consecuencia ou como premio para algo que ti fagas. E por outra banda, o que decíades antes, non? Implica tamén sufrimento, renuncia, sacrificio. Na canción que escutábamos antes, tamén utiliza continuamente este tipo de imaxes, non? Chorar, morrer, sufrir, son palabras que moitas veces utilizamos aplicadas a relacións amorosas, pero non se aplican por igual aos homens e as mulleres. Cando falamos de mulleres, escutamos este tipo de palabras, sufrir por ti, chorei por ti, morrer, tal, e cando falan de homens, habitualmente os símbolos que utilizamos son loitei polo teu amor, esforceime por non sei que. Entón, hai un pouco este rollo da serie de que non, parece que non é igual o amor para os homens que para as mulleres. E por outra banda, o que comentábamos antes, non? O amor romántico implica unha renuncia á miña propia realización personal. Porque se o amor é o máis importante da miña vida, o que me vai colmar como persoa e o que me completa, bueno, pues a miña carreira profesional, as miñas amizades, a miña familia, son cousas, bueno, pues como de ser, que cobran unha importancia moi relativa, non? Son como cousas de segunda orde. Pensades Crepúsculo? Que estou falando últimamente de Crepúsculo? Non. Sabes de que vai? Sí, vale. En Crepúsculo, ela renuncia non só a súa familia, a súa amigos, que tampouco ten moitos, pero bueno, é unha tira rara, pero renuncia incluso ao feito de ser humano, por amor, non? Entón, é como a renuncia á propia identidade. O arquetipo son as princesas. A mí sorprendeme moito que a estas alturas as nenas irán flipando con as princesas Disney e se son unha cousa super actual, non? Non estamos falando de cousas de décadas atrás. Que Disney había que prohibido.
Sí, porque que é unha fábrica de estereotipos. É unha fábrica de estereotipos. E, bueno, e de ideoloxía conservadora e, bueno, terrible, né? Fixo moitísimo dano, Disney. Foi cambiando, penso, os anos, porque Pocahontas é unha un pouco máis... Sí, sí. A única? A única diferencia é preta. Sí, a ver, traigo despois na outra parte. Sí, pero sí. Pero, por eso digo, ás veces o que vamos a facer en visual é tratar de adaptarse un pouco, pero en realidade, como darlle un pouco unha volta, pero poner unha mensaxe, non? É dicir, incluso a mí outra peli que me gusta moito é Mulan. A mí Mulan é unha peli igual, pero en cambio, sigue mantendo esa cousa de que ao final dentro do tío salvar. O sea, é como, bueno, o sea, toda a peli vendéndome que esta tía mole, que esta tía fai, que esta tía non sei que, e ao final dentro do tío salvar. Pocahontas. Pocahontas. Eso non é Mulan. Esta é Pocahontas. Ah, sí que era Mulan. Mulan é esa. Mulan é Sí esa. que era outra, esa é Pocahontas. Sí. Moi fuerte. Esta peli, a verdade é que agora non son demasiada, pero era un tema moi moito. Non? 4 5 anos debe ter. Bueno, non sei se a dices, pero é terrible. O sea, esta é de Mario Casas, que é un malote de Tutuca, que cando empeza a película ten un medio rollo coa outra tía que non é esta, que... Bueno, esta é María Valverde, que é como a súa exmoza. Entón, no momento en que empeza a película, inicia unha relación coa outra tía. E sabemos que con María Valverde pasou algo malo, pero non sabemos o que foi. E María Valverde, o único que fai durante toda a película é esperar a ver se Mario Casas se cambia o chip e volve con ela. Ata que nos vamos a enterar, xa a fin de toda a película, que o que pasou foi que hubo unha versión machista por parte del cara a ela. Pero toda a película é María Valverde intentando recuperar a relación con Mario Casas, a pesar de que eso tan terrible que pasou foi que le pegou. Entón, é como toda unha oda a que o amor redentor pode cambiar as persoas, incluso no caso de unha situación tan grave, non? E o que les estamos vendendo as crías de 13-14 anos que van a ver o final de isto. Bueno, Crepúsculo, unha vez máis, non? Crepúsculo verde é basicamente o mesmo, que se un sacrificio suficiente e cambio suficiente, considerei ao príncipe azul, ou neste caso ao vampiro Brillitos. En cambio, para os homens, a cousa cambia un pouco. Para os nenos, a idea do amor que se transmite é que é un aspecto máis da vida. É dicir, está de parella, está de intermoza, pero non é o centro na tua vida. É dicir, é un aspecto máis. E tes tus amigos, tes tus traballos, tes estudos, pero aparte, pues se tes parece, pues está moi ben. E por outra banda, vai aparellado a este tipo de conceptos que falábamos antes, a unha actitud activa, a esforzo, a loita. Eu podo facer cousas para gañarme o amor. Non teño simplemente que esperar. Canto máis activo, máis agresivo, máis aventureiro, máis sexa, máis posibilidades haberá de ser amado e de ser desexado polas mulleres. E tamén ten unha certa parte de mérito persoal. Moitas veces nas películas, nas series, nas cancións, os homens teñen que facer algo para gañarse o amor das mulleres, cosa que as mulleres eventualmente non teñen que facer. En calquera caso, non compromete a relación personal. Nas películas, sobre todo, é moi frecuente que haxa un herói que ten un desenvolvemento na trama do produto da novela, da película, da serie. E nesa trama, como un elemento secundario, se enseguida a historia amorosa. Pero para os homens, a historia amorosa, salvo nas comedias románticas, nas películas románticas, rara vez é o elemento central. É dicir, a historia de Aladino podería funcionar perfectamente sin a princesa. É dicir, é a historia de un rapaz que atoma unha lámpada,
que ocorre unha serie de aventuras e no curso desas aventuras, ademais, ten unha relación amorosa, pero non é o centro da trama. E de alguma maneira se nos dá a entender que o interese da princesa na Aladino é precisamente todas esas aventuras que ocorren. Spiderman ou calquera aventura de superheróis. En xeral, a trama principal non é a trama amorosa. Spiderman, concretamente, ten unha Mary Jane que sí que está por ali e tal, e hai como, bueno, certa trama secundaria con ela, pero non é a trama principal. E para ambos xéneros, o amor romántico sempre é heterosexual, monógamo, de xente nova e ten que ver con perfección física. Por exemplo, Quasimodo nos queda con Esmeralda. Non nos esperamos, por moitas cualidades morais que teña Quasimodo, por moi ben que nos caiga e por moito que empecemos a usar esa situación, no curso da trama ninguén quere realmente que Quasimodo remate por ter unha relación coa princesa, bueno, coa protagonista, con Esmeralda, neste caso. Scar, en O Rei León, tampouco ten dereito a ter unha relación amorosa, porque ten unha relación física, ten unha cicatriz de cruz da cara, e aparte, porque se supón que o personaxe ten máis idade que os protagonistas, porque o amor é algo que pertence a idade juvenil. Úrsula, a mala da sereia, tampouco ten dereito ao amor. É unha persona de idade superior ás protagonistas e, aparte, bueno, é un pulpo obeso. Si podemos contar eso como malformación. Bueno, por suposto, nos produtos audiovisuais que consumimos habitualmente non hai ninguna historia homosexual, que a mí se me ocorre así detrás. Nos produtos de consumo masivo. É dicir, o amor romántico e o amor heterosexual. Por moito que sí que teñamos exemplos na nosa vida cotidiana que non ten por que ser así, e por moito que as persoas con outras identidades e con outras opcións sexuais ás veces reproduzan os estereotipos do amor romántico, que isto tamén pasa, pero basicamente é unha relación heterosexual entre un home e unha muller. E por suposto é monógamo. E isto volve a empatar un pouco co tema da media naranja. É dicir, a pesar de que a inmensa maioría das persoas teñen máis de unha relación ao longo da súa vida, e é extrañísima e moi pouco frecuente a monogamia absoluta, é dicir, moi poucas persoas teñen unha única parella afectiva ao longo da súa vida, a pesar disso, dísenos que só unha das persoas vai ser a correcta. E as anteriores e as posteriores van ser ou equivocacións, ou historias da idade avanzada, porque, bueno, non queremos morir solos, pues este tipo de discursos, ¿no? Pero o amor da nosa vida sempre vai ser un. Unha reacción non machista. Eu creo que sabe unha reacción neomachista. É dicir, creo que non é casual que produtos como Crepúsculo, como A 3 metros sobre el cielo, que parecen anacrónicos e estados de época, aparecen xusto agora. Digo neomachista, pode decir machista, tamén. Digo neomachista porque me dá a sensación de que sí que se intenta dar un pouco como unha especie de lavado de cara a unha determinada forma de pensar, a unha determinada ideoloxía, para acabar vendernos mesmo. É dicir, por exemplo, en A 3 metros sobre el cielo non se justifica a agresión. É dicir, ninguén di, bueno, le pego porque se lo merecía. Este non é o discurso. O discurso de unha agresión é algo terrible. Pero, se di que eso pode cambiar, se espera suficiente por él, se é algo para a persoa indicada. Entón, non é o discurso machista de as mulleres maltratadas merecen ser maltratadas ou saber pegarle a unha muller, pero, bueno, é algo disculpable, non? É algo que podemos pasar por alto en determinadas circunstancias. En Crepúsculo un pouco o mesmo.
É dicir, en Crepúsculo non se nos presenta a Bella, a protagonista, como unha muller que simplemente non ten margen de maniobra ou non ten decisión. Teóricamente ela decide. Que pasa? Que as súas decisións reforzan unha outra vez o estereotipo patriarcal e o estereotipo romántico. Por iso puxo o de neo, pero realmente entendo que o machismo de toda a vida con outro colar. Bueno, 50 sombras de Grey. Supoño que... Cantos os de secundaria por aquí? A rapazas de secundaria ven ou consumen 50 sombras de Grey? Sí. E que opinión vos merece? Eu teño alumnos de segundo da ESO que os levaron os pais a ver. Que os levaron os pais. Vale. Leron o libro porque tiña ali miña nai e me dixen, non podo ler, e me dixen, sí, lee. Entón, estuvemos conversando sobre esta magnífica cine que vino esta semana. Terina, eh? Aparte de Limara con... Sí, non, é que é verdade, porque non viven en... Eu vivo en Montedeu, nem Interior de Ouro, por lo cual, os leo non os levan. Porque tampouco non están afectos a impulso. Que anos falamos? 13 anos. 13 anos. Que opinión vos merece a saga 50 sombras? Perdón? Paladeira no inverno. Por que gordo? Despreciado por qué? Machista, celoso, controlador. Non teñas aproveito, non debemos explicar nada. Abaixo a apariencia de unha relación moi heterodoxa e moi moderna, se agacha todo o peor do máis tradicional. Vale, por eso decía o de neomachismo. É dicir, 50 sombras de Grey vendeuse un pouco como a novela que pon en primeira plana unha sexualidade alternativa. Neste caso, unha sexualidade sadomasoquista. A mí isto, de entrada, non me parece mal. É dicir, poner de relevancia que existan outras formas de sexualidade, que hai xente que un tipo de relacións sexuales, un tipo de relacións sexuais distintas, e que eso non é ni mellor nin peor, non teria, o sea, eu, en principio, pues, é máis información e non ten que ser necesariamente mal. Que pasa? Que o tema da relación sadomasoquista realmente se escondeu a maquillados. Non por o tipo de ser sadomasoquista, porque realmente non é sadomasoquista, sino porque unha relación abusiva, sin máis. É dicir, toda a parafernalia de que ele ten un cuarto no que saca un látigo e un potro de tortura e non sei que, eso ocupa o 10% da pared. Todo o demais é unha relación de violencia emocional sin máis. E poderíamos perfectamente quitar a parte presuntamente erótica da relación sadomasoquista e veríamos unha novela de abuso sin máis. Hay algo muy importante en Grey, es que relaciona las prácticas eróticas y amatorias que a él le gusta porque tiene un trauma. Efectivamente. Y eso es muy peligroso. Eso es muy peligroso. Porque pone también en el ojo como que las parásitas, ¿no? Piensa que realmente tiene una parasita porque tiene un trauma profundo. Cuando se debería también hablar de la diversidad de las prácticas eróticas. Efectivamente. Eso es relevante, pues. Identifica unha persoa con unha sexualidade alternativa como un enfermo. O sea, non di en ningún momento a palabra enfermo, pero sí. É o que deduces, claro. O que deduces é para gustar este tipo de cousas que tipo de pasar algo. E as rapazas que di que lles gusta, pero que é ficción. Elas justifican en que non todo o que lles ten que gustar é ser políticamente correcto, entón din é ficción, igual que podes ver unha película de asasinatos ou de... E aí, non se parece que aí, eu creo que de aí hai de non tirar. Non? Eu creo que no fondo ocultan que non lles parece tan... Efectivamente, de tirar no sentido de debate, non? De sacar de aí... Eso é certo, evidentemente eu podo xogar un videoxogo de tiros e non quero máis a ninguén. Pero sí que eu tamén creo que oculta unha certa justificación de determinadas actitudes. Precisamente porque son excepcionais. E precisamente porque nos ven envoltas un paquete. No, e
a volta que eu lle daba é ti ves unha película de asasinatos, pero ti non queres ser o protagonista, ti non queres ser o asesino, non? Claro. Pero ti aquí queres ser a chica, sí ou non? E aí é lo que... Claro. Se tambalean, non? Eu tinha isto, en realidad, é unha curiosidade miña. Porque atopei, preparando isto, bueno, Crepúsculo de Novo, isto outro, que a mí non me sonaba de nada. A saga After. Está de moda ahora. Sí. A mí me pasaron, pero ainda non la vi. Dixeron After. Sí. Eu o único que vi deste tema é que tamén é... Eu vou chamar a Crepúsculo, a 50 sombras de After, vou chamar novelas de abuso. E tamén dixeron os xogos. Son novelas ou produtos literarios que presentan como deseadas relacións abusivas. Isto é unha saga de novelas, para ser. Non, de saga de novelas. Non. A mí me dixeron como serie. Pois debe ser outra cousa, porque isto é novela. Novelas juveniles. Pero que era After. Sí. Dixeron os xogos a Nintendo. Por mellor que non la conozco. Bueno, isto parece ser que vai. E digo parece ser porque eu, Crepúsculo, 50 sombras sí que non me lexei, pero aquí ainda me cheguei. La historia dun amor infinito. Xa vai dunha rapaza universitaria que ela ten o seu mozo de toda a vida, ten o seu vida organizadinha, tal, un novo estudiante, que ao chegar na universidade empeza a relacionarse con un rapaz, pois, digamos, de extracción sociocultural menor que a dela. E isto é presentado como algo negativo e como algo que condiciona tamén a maneira de ser do protagonista. Igual que Grey, para gustar esas cosas tan que le gustan, ten que ter un trauma, neste caso o protagonista de After, que é Harry, para ser da maneira que justificase con unha historia económico-social desfavorecida, que tamén, bueno, delita. Esta persona maltrata sistemáticamente a protagonista, a Tess. Maltrata realmente de forma sistemática. Non como en Crepúsculo ou como en 50 sombras, que é un maltrato máis ben baseado no control ou na limitación e na sensación emocional. Aquí insulta, chega incluso a non agredir físicamente, pero si a limitar os seus movimentos de forma directa. O sea, eu polo que estou vendo por aí é bastante máis heavy, están máis encargadas as cintas que nas anteriores. E isto non é como produtos juveniles. E está presentada como la historia de un amor infinito. Porque a protagonista debe vencer todos estes traumas que ten Harry por a súa condición desfavorecida para facer del un home de ben, non? E unha persona como Dios manda que a respete que a queira, porque o tío é un animal con ela. Entón, volve a ser unha historia de amor dentro. Pero unha reacción a que? Si estamos falando de que é unha reacción neomachista, unha reacción a que? Cambios que están haciendo na sociedade, non? A muller cada vez está máis apoiada, nos seus dereitos, non sei... Non se van a permitir sen pensar. Hai cambios, hai unha reacción a esos cambios, pero sí que hai cambios. Eu quería dizer isto para o final porque eu creo que sí que hai cambios. Hai unha estadística bastante inquietante que di que o 33% das adolescentes justifican ou valoran como normais comportamentos de maltrato psicolóxico sobre todo, tipo control de móvil, control de diarios, salidas, amigos. Vale, eso é alarmante. Pero eu sempre digo, hai un 67% que consideran que eso non é aceptable. Eu non sei a estadística se hacemos aí 10 anos que estaría, pero eu creo que o que nos alarma é que non avanzamos o ritmo que acabamos de ver. Pero sí hai un avance. Sí, ¿no? Antes non se falaba disto. Exactamente. Antes se levantaban as faldas e se levantaban as faldas das nenas e as nenas calaban. Ahora vino, ahora ven como algo malo. Antes era habitual que se levanten as faldas. Antes era normal. Claro, eso que sí que se mellorou. E antes, por parte dos adultos, casi que o que atopabas era casi que se dixeran pues non tes con ellos, ou para que juntos con os niños. A ver, que polo que se agora non será. O que pasa que sí que é verdade que nos alarma que en ideas juvenis ainda persistan a este nivel este tipo de estereotipos.
eu creo que hai outros produtos que si con todas as edades que quedas muller, porque todos son produtos que son masivos e non sei que nada é completamente o que nos gustaría, pero creo que sí que hai outros produtos que amosan este cambio social e estas imaxes de muller un pouco máis contemporáneas, vamos a decir. E unha delas que a mí sí que me gusta, sí que me parece como para dar un exemplo positivo, é a saga Los Juegos del Hambre. Que non dices algo bien. Sí. E que opinión tedes ao respecto? Non teño moi claro, Esa era a parte do debate. Eu claro que unha rapaza que quere ir contra a injusticia, pero por outro lado tamén se repliega ante certas cousas por non perder outra. Por exemplo? Non me acordo como se chama, pero sei que está na Katniss, chamase a... Entón, pois, para que a ese non o fastidie, fai unión con outro e tal, dicir, non o teño moi claro. A ver, eu creo que o que aporta os Juegos del Hambre, os Xogos da Fama, os Juegos del Hambre, son dúas cousas. En primeiro lugar, sobre todo na primeira novela, na primeira película, ela a que o salva a él. E además é moi evidente, ela é moi superior físicamente, moi superior, salva ao protagonista masculino en varias ocasións, e eu creo que iso é un paso adiante. Despois, a idea do sacrificio non é un sacrificio por amor, é un sacrificio por un ideal máis amplio. É dicir, ela toma unha serie de decisións perxudiciais para ela por unha cuestión que ten que ver con os ideais, como ela cree que deben ser as cousas. E despois, por outra banda, nos Xogos da Fame hai dous protagonistas masculinos. Ela ten unha relación de amizade con un rapaz antes de que os xogos e despois nos propios xogos inicia unha relación con un sería protagonista masculino. Eles son representado como non sei como decir, como que unha é correcta e outra non. Ela ten sentimentos amorosos cara as dúas persoas e ten que tomar unha decisión. Entón, por unha banda, eu concordo contigo, con que volvemos un pouco a idea de que hai que tomar unha decisión. De que o amor é un e que eu teño que decidir entre esas dúas persoas porque non cabe que eu sinta cousas por dúas persoas. Eu hai dous razón. Pero non me parece que era do amor predestinado. Non me parece que é unha predestinación. Parece que era o que ten que tomar é unha decisión. Dame a impresión, pode ser equivocada. Es que yo creo que no hay amor en esa película, o sea, es algo marketing. A ella la usan como marketing, el amor entre ellos es algo marketing, es lo que le vende a los demás. Ella lo que es una heroína que va a salvar a la gente que está sufriendo porque están ahí... Pero ella llega a un punto. Yo es que no la veo enamorada de ninguno de los dos, o sea... Define enamorada. Pues con, yo qué sé, pues dejarlo todo, como dices tú, y todas esas cosas que se venden. Pero yo la precisamente veo eso. que le da igual, o sea, que ella es ella y que más da a los demás, o sea, que más da a este tío o el otro. Lo que pasa es que a ella la usan con el marketing ese del amor ideal, porque el pobre chaval, que no sé qué, que están enamorados y que no sé qué. Mira, yo no la veo a ella enamorada. Yo no la veo. ¿Por qué? No la veo, no. Es que no me, o sea, para mí el amor no está en esa película. No hay amor, o sea, no es lo importante en esa película. Porque yo es que yo no lo veo en esa película, no veo el amor. Por eso a mí me gustan los Juegos del Hambre. No es necesario. Porque o amor está, la historia. ela ama a moitas personas, desde que hablamos desa película. Ama moito Pero a ese súa amor irmá. que nos vende normalmente no está ahí. Claro, pero por eso digo que un paso adiante. Claro, no. E porque ela non ten un amor romántico estereotipado cara a ningún dos seus protagonistas, pero sí sinte cousas. Mira, tamén, Sí que... tamén estaría ben saber se falamos das novelas ou falamos das películas. No, é unha novela que se Claro. o cine. Entón, que estamos analizando? A novela ou estamos analizando as películas? Porque son cousas diferentes. Son cosas diferentes. Non sei, ti liches as novelas ou No, estás falando das no, yo películas? estoy hablando de la película. Vale, e que eu quería as novelas teñan cousas. Aquí sí. Sí. Entón, A ver, eu vería en principio a final de que estamos a falar. A ver, eu incluso as películas, porque supuxo que sería o que máis chegaba a todo o mundo. Si é verdade que nas películas esa cousa dela, pues, dos rapaces, aparece un pouco máis debuxada.
totalmente desdibujada. Nas novelas queda moito máis claro que si ela sí que quere, non vou dicir estar enamorada, porque me parece horrible e aparte por eso non sei. Pero sí que quere a gay e sí que quere a cita. Quere beneficiaros, que estar con eles, quere non hablar con eles. Da maneira que se. Pero sí que é certo que non se reviste desa idealización non normal. E para mí eso te aporta o xogo de fama con respecto a outros produtos audiovisuais. Aparte de que para mí a personaxe de Carlos é unha personaxe moito máis sexualizada, moito máis activa, nun rol moito máis proactivo que moitos outros produtos que estamos habituados a ver. Entón, recomendades esta novela para que idades? Para adolescentes? Sí, para adolescentes. Outra personaxe femenina que me gusta especialmente, que é Hermione Granger, de Harry Potter. Harry Potter, bueno, supoño que non leo as novelas, digo que ver necesariamente unha películas, non? Que opinades de Hermione? Bueno, que é un personaxe femenino no cal a súa característica distintiva é a inteligencia. De feito, nas novelas ni siquiera se fala moito do seu aspecto físico. Nas películas, bueno, porque vemos a Emma Watson que é guapísima, pero nas novelas ni siquiera se fai unha referencia explícita a como é Hermione. O único que sería que ten o pelo revolto continuamente. E pouco máis sabemos dela. E é un personaxe que sí que ten un rol moi proactivo dentro da saga. No, perdón, pensé que tiñas unha pregunta. Que resolve outras situacións, sí. Mi hijo lo leyó todo, ¿vale? Y la mayoría de las veces, la mayoría de las situaciones complicadas las resuelve siempre ella. Y lo que no saben los protagonistas y el gran Harry Potter se lo pregunta a ella todo el tiempo. Tampoco la victimizan en el sentido de pollona ni nada. No. Es una compañera más. É unha compañera que está ben integrada, que non ten tampouco o rol de pollona, que se cae ben. O sea, que non é a típica repelente que dis, Dios, si eres muy lista, pero te daría. No. E... Sí. Right. ¿Quieres dejar una guerra de galaxias? No, a última. Sí, por ahora sí que me cojas de la mano. Hai unha escena na Guerra de Galaxias na que o protagonista masculino colle a Rai, que é a verdadeira protagonista, da man, cando van correndo, que é a típica escena da película de acción na que o chico colle a chica da man e van correndo, non? E ela dice, se corres sin que me cojas de la mano. E siguen correndo e ele volve a coller. E ela volve a decir, pero que non me cojas, que te he dicho que se correr sin que me cojas de la mano. Fan con moito fincapé en ese tipo de tópicos de socialización, un pouco intentando desmontalos. É moi interesante. Hai outro momento que tamén me chamou a atención no que hai que facer algo que implica forza física, que creo que é mover a tapa dun... mover a trampilla do barco, algo así. Da nave. Entón, ela non pide axuda do protagonista masculino. Move a trampilla, e corre para a trampilla, e non se fai drama con iso, ni ela adopta unha pose de... Sí, son a heroína, pero necesito axuda para mover esta trampilla. Non hai esa... Sin embargo, a miña filla en Reis quería nos centros comerciais están todos os homens e ela non aparece. Eso foi moi comentado tamén, que cando saíron os xoguetes de Star Wars non apareceu o personaxe de Rey, cando se viche esa peli é a protagonista indiscutible. Non sei o personaxe de Rey. Que creo que de todas formas que eso xa o cambiaron, non? Bueno, e por romper unha lanza a favor de Disney, que non vou presentar a miña devoción, Brave, que non sei se dices, que a mí parece que lle pasa un pouco o mesmo que comentábamos antes con o Rec. É dicir, eu creo que con boa intención, porque además está dirigida por unha muller, trata de crear outro tipo de personaxes femeninos. É un personaxe que se nega ao matrimonio que lle teñen arreglado, que daña a súa propia man incluso dentro do marco, que é unha escena moi chula.
un pouco a crítica que do feminismo se lle fixo a Abre é que se unha princesa. Volve ser unha princesa no sentido de filla dun rei que se casa con un príncipe e todo isto. Pero, bueno, eu vista a peli en conxunto, ni tan mal. O sea, eu a mí parece que é un bo produto. Por outra banda, tamén unha cosa interesante, que é a historia da relación entre unha e unha filla. Son dos personaxes femeninos que ten unha relación emotiva e fermosa e, bueno, que vai evolucionando ao longo da película e que non se centra nunha historia de amor, no sentido de amor romántico. É unha historia de amor e de amor entre unha e unha filla. Igual que, non a Frozen, pero igual que Frozen, é unha historia de amor, pero é unha historia de amor entre dous irmáns. Non unha historia de amor, non a dices Frozen. Frozen é a da princesa do xeo. Frozen está chula. Bueno, a mí parece que estaba chula. Tiene que presumizo? Por qué? Porque son princesas. Claro, é que eu... Sí. Eso de todas as nenas que dan Frozen e que se abuse de tal, pues, non sei, entonces non a vi, a verdade que non a vi, pois ahora esperei ya. A mí me parece que son princesas a la China, porque parece que para que son princesas a la China. Claro, pero bueno, pero que... De todas maneras, Frozen introduce un elemento que para mí é interesante. Todas as nenas son chifladas con Frozen. Outro día lemos un artigo en Crítica Magazine, non sei se a coñecedes, que é unha revista online feminista, preguntábase por que todas as nenas están chifladas con Frozen? Entón, daba toda unha serie de motivos, non? Porque Frozen fai dun problema unha virtude, porque Frozen é un ambiente independente, porque Frozen... Claro, bueno, dá varios motivos, non? E ao final, nos comentarios, a gente decía, porque Frozen ten superpoderes. É a primeira princesa Disney que ten superpoderes, que conxela cousas. Entón, se os nenos chiflan os superheróis, por que supoñamos que as nenas non deben chiflar unha superheroína? Probablemente non haxa moito máis que iso no éxito de Frozen, mas que presentar un personaxe femenino que, aparte de todo o demais, ten poderes máximos. Que era algo inédito nas princesas Disney. Non hai ninguna princesa Disney con poderes. Non hai ninguna que sexa unha fada, unha meiga, En cambio, sí que hai personaxes máximos en Disney. Bueno, e isto non é actual, pero como empecé horas a 10ª temporada non pude resistir a traer. Que é outro grande personaxe femenino da historia de televisión, que é a Xente Scali. Sabedes que se fala incluso de Efecto Scali? O efecto Scali foi un aumento nos anos 90 do número de mulleres matriculadas en carreras científicas a rebufo do éxito dos ingleses. Por qué? Porque se presentaba por primeira vez un personaxe femenino cunha característica principal que era o pensamento racional, que era médico, que tiña un papel de acción, que non dependía dos oportunidades masculinos, sino que un pouco como Hermione, claramente era que se quitaba as castañas do lume, porque bueno, Mahler era como era, e ademais estaba presentado dunha maneira atractiva que as nenas se identificaban. E iso parece que está relacionado con o aumento do número de matrículas de carreras científico-técnicas. Bueno, despois deste panorama desolador, ou non? Que podemos facer? Estes son os que se ocurreron a mí, pero seguro que hai máis, porque eu traballo con adultos e os traballos con adolescentes con menos, entón seguramente tamén hai moitas cousas que se me escapan. A mí as que se me ocurreron foron estas. Reforzar as competencias físicas e intelectuais nas nenas, no sentido de reforzar aquelas conductas que non teñen que ver coa apariencia física, senón con como nos comportamos. Puxen este exemplo, non? Dicirse a unha nena, sobre todo naquelas que teñen relación co corpo. É dicir, as mulleres temos a tendencia a ver o corpo como algo, como un sitio de contemplación, como algo que ten valor en tanto sexa fermoso. E os homens teñen a tendencia a ver o corpo como algo instrumental, como instrumento
que nos sirve para relacionarnos con ele. O peor é que moitas veces, e inclúome, non é unha crítica a Karen en concreto, senón que é algo que facemos todos, cando reforzamos a nena, reforzamos o corpo en tanto obxecto, e non o corpo en tanto instrumento. É dicir, decimos as nenas, que guapa estás, que estás máis bonito, non lle decimos eso, que rápido corres, ou que reforzades. E despois, en canto as conductas que teñen máis que ver coa maneira de ser, co carácter, tampouco se reforzan nas nenas aquelas conductas que teñen máis que ver coa iniciativa ou coa proactividade. Poño este exemplo porque é o típico, non? Unha nena que organiza un grupo é unha nena mandona. Un neno que organiza é un líder. Non, unha nena que levanta a voz está nerviosa. Un neno que levanta a voz impónse. Creo que este tipo de doble raseiro aplicámoslo en maior ou menor medida a todos porque todas e todos estamos socializados no mesmo constructo. Non sei se percibir este tipo de diferencias nas aulas. Tanto entre ellos como na maneira en que los tratamos. Sí, a ver, pero a tontería, que sei, que eu intento non, como todo, non caer, non? O sea, pero que o ves, hai que cambiar unhas mesas de sitio e levarnos, non? Si decides nada, seguramente. Non vai a mandarles. Incluso hai profes que din, fulano, me podes axudar a tal? Nunca din, no medio de tal, que o pagan unha nena, que supoño non, constato que cunha mesa de instituto Pode perfectamente. nena ou nena, o sea, que decir, pero que caemos todavía en esas historias en moitísimas veces, pero moito. Eu creo que tampouco se me exagerarse. No sentido de todos temos tics, porque todas e todos temos outro día unha actividade de lección a que decía todas e todos somos machistas. A ver, todos e todos temos actitudes machistas. O inteligente e interesante é ser o máis consciente posible e intentar cambiarlo, pero que todos somos tics e que a todos en un momento determinado que vai sair de decirse unha nena que guapa besose, pois sí, pero temos que ser conscientes, debemos ser conscientes de que subxace detrás desa cousa que dis con toda a dirección do mundo. E eu creo que iso nos pasa a todos. Eu creo que isto xa non aparece tanto. Pero isto, eu, cando era nena, ainda escoitei. Profe, tal, é que Franito pegoume. Bueno, mira, se te pega, que lle gustas. Por parte dos adultos. Eu supoño que agora isto xa non pasa. Pero se van a apuntar de que sí. Sí, desgraciadamente. Los que se pelean se desean. Los que se pelean se desean. Pero iso di nos nenos ou... Os nenos. E isto, que a mí me arrepía tamén de preguntarle aos nenos de 3 anos, tes moza? Ou tes mozo? Ai, e quantas novias tienes? Primeiro, estamos creando xa unha perspectiva de que será algo deseable e necesario. Eso para empezar. E para seguir. As nenas non se les pregunta cantos mozos tes. Preguntámosles aos nenos cantos mozas ten. A metáfora das gafas violeta. As gafas violetas son as gafas de feminismo. Hai unha novela maravillosa. Hai unha novela maravillosa. Unha vez que posas gafas violeta, estás perdida. Se non podes volver a empezar. Implica intentar ver a realidade identificando os estereotipos de xénero. Non sei se nesa novela ou hai un libro de Nuria Varela, unha feminista que tamén fala disto, que propón un exercicio para identificar estereotipos machistas e feministas. Perdón, masculinos e femeninos. Que é pensar na situación a inversa. É dicir, algo é estereotipamente masculino ou femenino, é dicir, é unha concepción machista, cando se cambiamos toda a raza. Creo que o exemplo que pon Nuria Varela é
as presentadoras do Telecupón. Que era, a presentadora do Telecupón leva unha especie como de minishort, tal, e o presentador do Telecupón vai trajeado. Entón, sería ridículo que o presentador masculino do Telecupón levara un minishort e unha camiseta. Pois é un pouco o mesmo, non? Fainos moita gracia preguntarle a un neno cantas mozas tes, pero non te preguntaríamos a unha nena cantas mozas tes. Y luego tenemos los libros de Diario Violeta de Carlota. El Diario Violeta de Carlota. Ese libro tamén está moi ben. Diario Azul, Diario Rojo. Erótica, cando falamos de novela erótica, que se ve as sombras de Grey, pero as adolescentes estudios están moi bien. Non sei iso. Está moi bien escrito como novela erótica, como novela feminista. O Diario Vermelho. Diario Vermelho, Diario Violeta, Diario Azul, de Carlota. De Carlota, sí. Eu coñecí o Diario Violeta. O vermello é de sexualidade. O vermello sobre sexualidade e o azul? E o azul, pois un pouco tamén sobre o sexismo. Sobre o sexismo. Vale. Eu decía despois isto de ainda que non sean evidentes porque non todo é branco ou negro. E eu creo que do mesmo produto podemos extraer cousas positivas e cousas negativas. Un pouco como decía antes sobre REC. O REC intenta desmontar un pouco o mito da beleza física, que a beleza física é imprescindible para cada amor, pero en cambio cae no estereotipo da media danza. Entón, eu creo que incluso da cousa máis atroz podemos sacar partes positivas. Ou podemos utilizar as partes negativas para abrir un debate que é interesante. Coñecedes o test de Bechdel? O test de Bechdel, sí, son 3 preguntas que debemos facer a calquera produto cultural para saber si non é machista, pero si por lo menos cumple os mínimos. É dicir, pode pasar o test e ser ainda así machista, pero se non o pasa xa abandona. O primeiro requisito é que por lo menos existan 2 personaxes mulleres con nome propio, a que se desnomente. Isto que parece unha tontería, que parecería que casi calquera produto vai cumplir, hai mogollón de películas e mogollón de novelas nas que non pasa. Actuais. Que esas 2 mulleres falen entre elas. Hai un vídeo por internet moi chulo sobre este Bechdel, no que a presentadora di eso pasa, yo lo he visto, las mujeres hablan entre ellas. Porque nas películas parece que non, que as mulleres non interactúan, non falan entre elas. É dicir, pode haber unha situación na que varias mulleres ou non falan ou falan cos homens, pero non falan entre elas. E se falan non. Entón, a terceira característica do test de Bechdel, o terceiro ítem, é que falan de algo que non se chama. É dicir, non vale na telenovela na que dúas das protagonistas se besan por un tío. Eso non pasa o test. E a maior parte de interaccións son deste tipo. Pasan Mad Max, que non vi, pero me falaron moi ben, desde o punto de vista feminista. Pasa o Show da Fama e pasa o Silencio dos Correios, que, bueno, se temos anos, pero se me parece tal. Non pasa Nemo, non pasa Toy Story, non pasa Buscando a Nemo. En A, principio de personas femeninas, hai unha persona femenina, pero non se sabe como cal é o seu nome, que é a muller do señor. Bueno, e hasta aquí. Deixo-vos aí se quedas un correo electrónico. Son moi accesibles por correo electrónico, son ainda máis accesibles por Twitter, página da mesa. Son menos 20, pero se queres abrir un pequeno debate ou facer alguma pregunta. É importante, estamos na sala. Eu queria comentar unha cousa
audiovisuais ou culturais que non son os adolescentes. Eu, por exemplo, que me beneficia últimamente que lle dedican moitas horas ao consumo de videoclips. Algo que vexo que pasa últimamente nos videoclips é que venden unha especie de idea de mujer liberada porque ten unha sexualidade desinhibida, pero que é unha sexualidade desinhibida que realmente o que está é adoptando a posición que o home quere, que pois eso, unha muller, por exemplo, unha frase que aparece moito neste tipo de cancións é eu son a tua puta, eu son a tua zorra, eu... Estas historias están vendendo como o ideal de muller liberada é unha muller como que a súa sexualidade liberada é simplemente enseñar carne, pero sigue sendo o servicio do home. Me parece que por la vía dos videoclips están metendo moito esa idea. Sí, a ver, acabo de ver el último videoclip de Rajman, vale? Que nos escoltases, pero tamén dá corto, porque hai algo así como ahora es demasiado tarde, ahora lo pensaba antes, cosas do tipo de... Bueno, a idea que transmite que, vale, que te podes comportar como unha persona sexualmente promiscua, pero non tes consecuencias. Entón, vale un pouco esa idea de mulleres precisamente liberadas, pero que realmente son un produto de consumo máis. É dicir, a liberación sexual non é eso. Non é que ti se son obxecto a experiencias de outra persoa. Por outra banda, tamén hai un estudo moi chulo sobre o tema de adolescentes que a mí me parece moi curioso, que era o que vinha a decir o resultado do estudo era que sí que houve un cambio na mentalidade dos adolescentes con respecto das relacións sexuais e da identidade sexual, pero non hai un cambio para agarrarnos. Entón, o que se dá é a idea de que é legítimo ter relacións sexuais non románticas, é dicir, que ti podes ter relacións sexuais esporádicas sin ter unha relación de pareja coa persoa que mantes, pero no momento no que ti sintes unha pareja estable, esa relación cumple exactamente os mesmos estereotipos de fidelidade, de monogamia, de control, exactamente os mesmos que cumplían antes. É dicir, o único que cambia é que hai unha fase aí na que é ilícito ter outro tipo de relacións. Pero eso non é ninguna idea de como pode ser actuar de forma estable, ninguna idea de que eso sexa válido noutras circunstancias. Simplemente que é lícito experimentar na última temporada, pero sempre cambio sexa para topar a tua media ganancia e volver a ter a mesma relación perfectamente heteropatriarcal que tiñan as túas avós. Bueno, a mí isto chama a atención, porque sí que realmente tengo un proceso de pensar, ¿no? Que se unha muller entende que é lícito ter relacións sexuais esporádicas, en xeral, terá unha idea de sexualidade pois máis grave máis tolerante, pero non é así. Simplemente, digamos que se encontra en unha prova. Lo que está pasando mucho con las adolescentes es que se está haciendo una masculinización de esas conductas eróticas. Las chicas tienen esta idea de que la liberación es hacer lo mismo que hacen ellos. Entonces, si ellos no tienen relaciones esporádicas con 10, pues yo voy a meterlo con 11 porque mis ovarios valen más, ¿no? Y pues yo te lo voy a demostrar. Entonces está haciendo una copia de sus modelos de la erótica masculina, que también son eróticas pues no saludables, vamos a decir, porque son relaciones de poder, son relaciones de dominio, son relaciones pues que mantienen y colaboran con esos estereotipos y los siguen comenzando, y no se está haciendo a lo mejor un trabajo contrario con las masculinidades de los chicos para que ellos también puedan tener unas herramientas emocionales para pues, trabajar las tristezas, trabajar las frustraciones, otro tipo de erótica más sensible, vamos a decir, para que puedan enseñar o feminizar un poco sus conductas eróticas, ¿no? Y eso es lo que está pasando. Yo también creo que se está dando esa liberación de lo que decía aquí el compañero, porque para mí es una falsa liberación, porque estás cambiando el roto por lo desconocido, ¿no? Estás, como decía la compañera que habló, pues si estamos igual a la mierda, pues vamos mal. Estamos ahí haciendo pues, un camino que no está
también, ¿cómo puedo hacer para ser mejor que tú? Pues imitar tus conductas, pues tus conductas son dañinas también. Entonces vamos a buscar aquí situaciones para que esto no funcione, ¿no? Outro é tamén nunha intercambio de opinións en internet, creo que non quero explicar, fala de, bueno, algún comentario era do tipo de, bueno, se ahora se puedes acercar a una discoteca, como nos ligar. No sentido de, si vives unha persona que se nos acerque un home, non vas a ligar. E as cousas de comentario era, claro, pero o problema non é que te chegas a con alguén, o problema é a relación de momento se establece cando un home intenta ligar con unha muller que vas coa intención, vas coa idea de que a outra persona ten que aceptar un pouco esa relación que igual o quere, ¿no? E eso, esa situación exactamente igual do outro lado, ¿no? Sin reparar que igual o problema aí non é para nada a relación sexual, unha relación erótica de todas as persoas. O problema é a relación de alimentos que se establece. E o problema é que se estamos copiando un modelo que é dominante dominado, por moito que ideamos outra perspectiva, non estamos en conta. A mí parecía, traía a relación que decía das masculinidades, de que vamos a trabalhar con masculinidades. Se os homens non son capaces de ter unha interacción normal, non agresiva, e entenden que calquera interacción que debes tener con unha muller vais a necesitarnos hasta o punto de decir non vamos a poder ligar se non facemos así. O sea, eu entendo que todas as minhas interaccións van a ser en contexto de dominación, de agresividade. E iso traballase moi ben, perdona, con as manifestacións en clase, por exemplo, con a linguaxe corporal, decimos, a ver, como lle das a entender que non te interesa? Pois ladeándote, non sei que, que ves a prenda porque ves a entender. Sí. Y con modelos, a ver si ya en el artículo 13 Rousseau estableció y escribió las dulces leyes del amor, que de dulce no tienen carácter. Y una de las leyes decía que es que la mujer eleva una posible resistencia, un poco de resistencia, para que el hombre pueda enseñar su masculinidad. Y de ahí pagamos hasta hoy lo de, cuando dice que no, quiere decir que sí. O sea, hasta hoy, con cosas que, con lo decías tú también, lo del histórico, ¿no? Pues este constructo histórico está en todo este momento. Entonces, vamos pagando, pues, al filo de la compañía estamos aquí pagando esas... Sí, non sei se les ouviches alguna vez tamén aos individuos da seducción científica que non le van a persoas segura, pero que necesitamente é iso, as mulleres sistemáticamente amosan unha actitude de rechazo, ¿no?, as nosas avances. Entón, nós como homens o que vamos a hacer é vencer esa resistencia. Porque esa resistencia non é moi porque realmente non les interese. É unha maneira de facerse valer. Entón, iso é o internet hoxe. E iso é unha tendencia que eu creo que é unha reacción, pero que volve unha vez máis con ese concepto de que as relacións entre os xéneros son unha especie de modelo de poder. E os homens, para gañar nesa relación, teñen que situarse unha posición de dominante. E aí seguimos. Casos de que teñen agora un pouco de referencia, non? Que se son mulleres moi liberadas, que deciden elas, e isto existen alrededor, non me parece a mí que como elas serán estas valencias, si esas precisamente se deben liberar. Si se debe ser desesperada, que ella trabaja aquí, hasta 2 meses. Porque se non vamos a decir, algo así, porque todo o mundo, aunque debe ser preguntar, non sei, pero porque é mucha decisión. Todo o mundo debe ser que existen alrededor, se vai a progresivo, máis aberto, máis. E iso que me estaba dicindo, creo que porque a semana pasada salí unha vez tamén, algo que eu non conozco de ainda, non sei, pero parece ser que hai un movimento nas redes sociais nos que as rapazas exhiben fotos, porque sí, porque son así de guais e delgadas, das súas espigas, ou incluso o pene da súa parella, o pene das súas pernas, etcétera, porque son así de guais.
E así de pegadas, que somos feministas, e todo isto. A mí non sei se me preocupa un pouco, pero que se sabe que unha parte importante da nosa comunidade está entendiendo fatal. Bueno, pero estamos seguimos facendo xogo que o modelo que está chamando no o neonazismo. Mira que con eles se enseña que liderar. Eu, realmente, entendo o que queres dicir e creo que sí un pouco ese risco. Pero creo que tamén debemos ter cuidado con, a ver como digo, con censurar ou con pensar, reproducir estereotipos negativos en torno a sexualidades adolescentes. É dicir, vale que non es liberal por colgar unha foto espida en internet. Non es liberal. Pero é o teu corpo e estás no teu dereito. Entón, esa línea entre o que é legítimo e non é legítimo, eso a mí me parece moi complicado. Moi complicado porque volvemos a caer en que, de alguma maneira, sentir fascismo expose o que se pase. E volvemos a caer na culpabilización das víctimas, non? É como, bueno, pues unha nena que manda fotos eróticas ou tal a un amigo, a unha parella, e esa parella fai publicidade desas fotos, claro, que non ha sido por mandar foto. Non, mira, a ver, eu podo mandar fotos a quen queira, faltaría máis. E a persona que está mandando un delito é que fai un uso legítimo desas fotos, por exemplo. Entón, parece que non problema, parece que hai que prestar atención, pero non me parece que é moi fácil caer na culpabilización das víctimas. É dicir, en que eu fago a uso que me parece a minha imaxe. E fago uso que me parece o meu corpo. E se hai outra persoa que comete un delito con esa imaxe, ou hai outra persoa que fai un delito, o problema é esa persoa, non o meu. Por exemplo, hai un parado, saiu en todos os semanas, que non me parece tremendo, o caso de unha rapaza que nas festas populares de Sábado fixolle unha felación a súa parella, en público, e a non grabou. E o subí tamén. E ese vídeo fixo viral. E os comentarios eran: mira esta que realiza unha práctica sexual en público. Non, mira, a ver, que esa persoa, aquí pode ser facer medio peor, pero esa persoa que además era creo que a mediocridade, que tenía 18, ten todo o dereito do mundo a ter a práctica sexual que lle pareza no lugar que lle pareza. Como se é no medio da plaza do seu pueblo, da Casa de Mencual. Cal é o problema? O problema é que ninguén ten dereito a asumir que defende esa imaxe. De feito, poder. Outra cosa que estamos de acordo ou non. Pero poder. Se eu mantenho relacións sexuais con minha parella nunha praia, por exemplo, e alguén me grava, eu non estou cometendo un delito a outras persoas. Para pasar a decir que estamos con espacio público, por tanto, pode ser verdade. No, porque, bueno, no caso deste, por lo menos, o que se, bueno, eso denunciouse e condeноuse. E o que decían era que, obviamente, a difusión desas imaxes tiña un objetivo de humillar a persoas que se elas. Claro, quero decir, claro que sí, estamos no seu público cargado de gravar, pero o uso que faz as imaxes non humilha. É dicir, eu non podo, por exemplo, sacar a alguén que está, imagínate, que alguén está facendo as súas necesidades nunha festa dunha vila, o típico, non? Que te vas a seguir de todos os coches e tal, e eu podo gravar as súas necesidades, que non vou facer. Que ten un problema? A persona que fai as súas necesidades, igual non é adecuado, pero non é delito, ou outro sí. Entón, sistemáticamente, culpabilizamos as víctimas. Sí, es vestir con falda corta, o sea, es el problema es tuyo que miras mal. Claro, es San Fermín. Pero ¿qué pasa en San Fermín? Si vas a que estamos a Claro. Entón, todo depende de onde poñamos o límite. É dicir, que eu mando fotos miñas, espira, a miña parella, eso non é dereito. Ninguén ten por que subir esas fotos a internet, ninguén ten por que, bueno, o caso de Olvido Virus, que foi, quero dicir, cal é o problema? O problema é que hai alguén que ten un medio erótico a súa parella. O problema é que alguén fixo un sentido de imaxe. Entón, eu entendo o que queres dicir, pero creo que hai que dar clara. Sí, eu non me refería a eso, ou sei que cada quen pode facer un político que le gana e demais. Agora, eu vexo un certo peligro en que as nosas rapazas
intentan que ser superprogre fotografiarse en posturas eróticas ou mantendo relacións e subir a Twitter e esperar os máis me gustas posible. Iso é o que preocupa, que identifiquen esa suposta que uno beso como tal, esa suposta liberación, esa exhibición pública como un exemplo de absoluta liberación. A mí o que me preocupa. Quero dicir, que por lo menos traballemos o feito de, mira, aí, de maneiras de non ter só que exhibirte, se non te apetece. Iso non significa que sexa máis dobre por facer iso. A iso me refería, non ao feito de... Eu que estamos falando moitas veces de menores. Eu teño a mala experiencia de estar no centro no que primeiro se un escándalo deste tipo en 2007. É dicir, que unha rapaza, e non foi libre, foi unha rapaza moi presionada por unha pareja claro, que lle obligou a facer unha grabación porque se non a deixaba, e non recuperou esa grabación, afectou a todos. Aí estamos falando dun delito, de dos delitos, en realidad, un de maltrato físico e outro de imaxe. Pero aí o terreno non, né? Non, claro que non. Aquí estaba ben unha maneira. Eu tampouco non sei que hai detrás de unha rapaza, eu non sei. Pero detrás de unha rapaza que decide exhibirse así e así tamén con esas fotos, porque soy la máis probable del mundo mundial. Esta necesidade de, mira que son super progres. Hay una compañera trabajo sexual organizada en Viena, que tiene una tesis sobre sexting en adolescentes. Y ella da una visión también de que para ellas es un juego erótico. ¿Cuál es el problema? El problema es que cuando las fotos tú puedes ser identificado o identificada. Pero que tú como persona, a lo mejor has mandado un mensaje picante a tu pareja una vez, cuando llegas a casa, y la foto es un mensaje erótico, porque enseña partes de tu cuerpo. El problema cuál es, cuando tú te puedes ser identificado, identificada en esta foto, no haces la fuente del delito, porque pueden utilizar esta foto dependiendo de tu imagen, vamos a decir. Entonces, condenar a que ese foto erótico, que entre ellos puede ser un foto erótico, condenar a un foto erótico, creo que estamos diciendo un poco, vamos a decir, talibanes. Hay que saber hacer de qué manera hacer las fotos, de qué manera protegerse en la red y de qué manera tú puedes no ser identificado para que estas fotos no hagan este tipo de delito. Una reflexión. Hay opiniones para todo. No lo veo como soy liberada y enseño mi cuerpo. No, yo creo que no estoy tan preparada. No me enseño algo precisamente eso. Son máis liberal que ti, porque me sigo públicamente. Que eso me preocupa. Que entendan, que relacionen, que exhibirse, o sea, ser, porque é como, casi, porque era un modelo que se entiende, como é máis machote, pues vende máis músculo. Como é máis feminista, como é máis liberal, pues sacando fotos de las que se comunican con los hechos, porque es un problema diferente. Es otro tema diferente. A mí lo que me preocupa é que as niñas adolescentes ou os menos adolescentes, porque estou todo o día na clase, relacionen directamente a exhibición pública con ser máis liberal. No, iso non é ser máis liberal. Podes facelo, evidentemente, pero non tens que exhibirte para ser liberal. Pero ao mellor podemos analizar eso, vai ser o feito de non ver adquirido concepto. Es decir, se queda la frase de esa liberalidad, que no debe estar por precisar los medios de comunicación, no Facebook, en los menos, a presión do grupo, ¿vale? Pero lo que eso también aí, o problema é a falta de conocimiento dese concepto. Esto, o que realmente, a veces que traballar serán os conceptos que os entienden con ese concepto. E que vamos a ver outra definición desse concepto, que debe ser capaz de discernir. Claro, e ademais, en pocas pasadas se comenta a represión co corpo, co pesado, hai definiciones, ¿no? O corpo que no cabe por poder.
Que pasa? Que se, eu creo que onde hai que escribir é en por que o faz, se apetece ou que vai a deixar o non. Perdón, había aquí outra intervención, digo por aquí. El caso de las dos mochileras argentinas que se fueron a Nicaragua. Yo tengo una amiga que hace años volvió a su país, que es argentina, y ahora es directora del colegio allí, y ella escribió una carta que se colgó en el Facebook, seguro que la habéis visto. Y entonces yo primero cuando salió la noticia me sorprendió muchísimo que la gente que yo conozco, y las madres de mi edad, y las mujeres a las que yo llamo amigas, muchas de ellas, la primera pregunta que pusieron en el Facebook era ¿por qué estaban en Nicaragua? ¿Por qué fueron solas? La carta está muy bien escrita porque dice que no solamente por negarse a tener sexo con un hombre le reventó la cabeza y la apuñaló y la dejó morir desangrada, después la volvió en una bolsa de basura, la cerró con cero y la tiró a la playa. Dice que el problema fue después, cuando abrieron la bolsa, porque la juzgaron por ser mujer, juzgaron a sus padres por haberla dejado terminar la carrera, decidir ir con su mejor amiga a un viaje por Nicaragua, dejarla ir de mochilera, dejarla ir sola. O sea que al final parece que si te quedas... yo el otro día estaba en el parque y escuché a una madre decir, la niña tiene un niño y una niña, y el niño se le cayó algo y la niña fue, inmediatamente lo recogió y se lo tendió. Y ella me dice, es que es súper buena. Y a mí se me revolvió el estómago. Le digo, siempre hacemos lo mismo. Siempre hacemos lo mismo. Es que ella es súper buena. O sea, y yo creo que desde 12 años había avanzado muchísimo con eso. Al final victimizamos a mujeres que quieren terminar una carrera y ella y su mejor amiga ahorran un dinero y sus padres le dicen adelante, vete. Y tiene la mala suerte de encontrarse con dos. Iban solas. Y las dos iban solas. Sí, sí. Quiero decir, ni de pareja, no, el problema no es eso, es que un tío con una mochila le mete una mochila y es un acto, pero es una mujeres y además en otro país, y además sola. Y en agua. Es así, y seguimos comentándolo, porque una niña viene con 16 años y te dice, es que tal tipo me ha dicho una barbaridad. Claro, es que llevas esa falda corta, no, mira, perdona. A 36 años, tengo derecho a llevar una falda corta, porque es que todavía seguimos conviviendo que existe. Lo que decíamos antes, las cosas no cambian. Yo tengo un hijo de 14 años que hace poco un amigo le dijo a su novia, déjame leer tu WhatsApp. Y mi hijo se tiró y le dijo, esas bromas. Si no confías en ella, no hablas con ella. Pero tú para qué, para que su teléfono. Deja de su botella y que lea ella todos los WhatsApp que piensa. Pero es que mientras no cambie esa mecánica, las cosas no van a cambiar, porque al final nosotros no nos damos cuenta, y en el fondo es casi todos somos machistas. Pues eu sempre digo que todos temos actitudes machistas. Non é que todos sexamos machistas ou non o 100% do tempo, senón que todos temos pequenas actitudes que poden ser machistas, pero, bueno, estas cosas valen para eso. La gente del Facebook que yo conozco, mis amigas, que hay muchas de ellas, me dicen que yo soy feminista porque tengo dos hijos. Yo soy feminista porque tengo un niño. Ah, bueno, vale. Claro. Es muy lógico que sea más claro. Pero les cambiaron la ropa, ¿eh? Claro, es que tú, ¿sabes? Eres feminista porque tienes... No, es que yo soy feminista, a lo mejor es más porque soy mujer, porque he parido hijos, digo yo. Decía María Alexandre, eu son feminista porque son, polo mesma razón pola que son partidario do sistema métrico decimal, por sentido común. Bueno, muchas gracias. Son feminista pola mesma